municipales sí que tienen unas zonas que son pues como unos hornos crematorios un poco así caseros, que donde se echan allí los residuos y se queman, pero en los cementerios parroquiales de vecinos y tal no hay nada, entonces no hay ninguna zona específica y lo que hacen es pues lo que acaba de pasar ahí. Evidentemente hay que tener un poco de sensibilidad y no se puede tirar un féretro, un contenedor tal y como estaba en esas circunstancias ese, pero bueno, al final... Claro, Fran, pero é que nós isto tamén nos fai facernos moitas preguntas, non? Porque non sei se calquera pode ter na casa unha caixa de morto. Calquera pode ter un cadaleito na súa casa. Cualquiera puede tener un féretro en casa. Le puede dar muchas utilidades, también te digo, ¿eh? Ai, que utilidades, Fran, porque claro, moitas non lle vexo. Bueno, es un armario, es un buen... Por exemplo, hai que deixar voar a imaginación. Claro. Oye, Fran, unha cousiña. Aquí o Concello de Valdoviño, hai que dicilo, lembra que ten, por exemplo, un servizo de recollida de voluminosos que en tal caso, habría que chamar aí. Pero diste que non hai ninguna lei que nos proíba ter un cadaleito na nosa casa. Eu se quero ter o cadaleito, como diste, para empregado de alacena ou do que sexa, non hai ninguna lei que o proíba. Ninguna, y cualquiera puede comprar un féretro en cualquier empresa de fabricación de féretros, no van ni referenciados ni nada. Non ten ningún número de bastidor ni nada disto. Claro, no es como un coche, no. De ahí que tengan el problema ahora mismo de que no encuentran quién lo tiró. Pues Fran que bueno, que pudo ser cualquiera también en estas épocas de carnavales, también pudo ser cualquiera haciendo cualquier cosa, pero bueno. O cadaleito vese boiches, vese non así pa entroido, vese pa, bueno, pa cando un morra meterse dentro, pero... Non pensar eu no tema do entroido, ollo que aquí Fran ao mellor deu no clavo, Ti crees? Ao mellor por aí é moi típico un funeral ou tal, sabe Deus onde o sacaron e pumba. Ollo, investigaremos, Eu vou a investigar, Fran, sobre todo que cousas... Hay que pensar bien, no podemos pensar mal, no podemos pensar que haya gente que haga esas cosas por mal, entonces tenemos que pensar que cualquiera se pasaría de horas en carnavales de noche y lo dejaría por ahí tirado. Eu vou, Fran, pensar que usos lle podo dar se teño un cadaleito na casa, a ver que podo guardar. Fran Roel, un zapatero... Moitísimas grazas por atendernos hoxe. Bueno, gracias a vosotros, buena tarde. Boa tarde. Bueno, atendede, falábamos de cadaleitos nas casas, esta imaxe que impacta, pero é a imaxe que ela mesma quería ver, Seguro que o lembrades ben, ela era fina de Guitiriz e aquí a vedes probando o seu propio cadaleito. Encargouno cando tiña 80 anos e, atención, tivo guardado no salón da súa casa ata que faleceu, con 99 anos, en agosto do ano 2017. Ela mesma se encargou de pedir o cadaleito que quería exactamente, está de lo vendo aquí, con todo o luxo de detalles, E cando o tivo, contratou un fotógrafo para que fixera estas instantáneas e verse dentro do cadaleito para comprobar como ela quedaba dentro. Bueno, a verdade é que a Fina, aí a vemos co seu cadaleito, que era o que máis ilusión lle facía, pero custoulle que llo fixeran, porque Fina o que quería era que llo construíra o seu marido, pero o seu marido faleceu nunha viaxe a Argentina e finalmente acabou construíndollo Julio, un veciño seu, pero eles mantiveron en segredo que lle fixera Julio o cadaleito durante 20 anos. O que é certo que xa cando Fina tiña o cadaleito na súa casa, quixo deixalo absolutamente todo preparado para o día do seu pasamento. Tanto é así que mesmo deixou a esquela escrita e tamén deixou esta nota en riba da caixa que pon que dentro están as bisagras e as chaves do nicho. Unha insólita historia, por suposto que nos tempos que corren sería máis que viral polas redes sociais, pero xa na súa época tamén tivo moita repercusión. Tanto é así que esta historia chegou ata o luar e ata a televisión italiana. Josefa, pero como se lle ocurriu a vostede facer un ataúde para telo ali? Pero non, a xente dalle un pouco de reparo estas cousas. Que jarabulla, sí. Pero non tiña outra maneira de jarabullear que non fora así. Ai, no, que a caixa custou metela ali. E xa me metín nela e saquei unha foto. Atención, xa me metín nela e saquei fotos. Temos constancia de iso. Aí está. Mire. É listo. Mira, Dios, que está feio. Mire para ali.
Julio, este é o ataúde que lle fixo a Fina, non? Eu tamén barnei unha semana inteira pensando a ver como iba a facer. Entón, fixenho eu módulos. E despois armeillo na casa, levouse como se fora unha estantería. Como se fora o Ikea, así os cachos, os módulos. E despois armouse na casa e non se enterou nadie. Fina tivo moitos anos o cadaleito na casa. 20 e pico de anos, Tens que guardar o secreto porque non quero que nadie me veña a encargar caixas. Eu así falando na mesa. E tardou 20 anos, en descubrir. En dicilo. Cóbrame o que queiras. E dixen, se fala de pagar, entón non xa pago. Eu se xa pago por amistad, que non é por outra cosa. Despois apareceu un ingreso aí no Banco de Bilbao e eu sin saber de que fora. E fui preguntar e dixo unha señora que anda por aí para as aceras, que é moi veixiña, e anda por aí, foi que ambixuña. Que ela tiña fotos metidas na caixa. A ilusión dela era eso. E por que sería, Julio? O marido era carpinteiro, que traballou en Ferrol en Astano moitos anos. E dixolle a ela, comprometeuse a querer facelo do ataúd por 2. Pero foi cando morreu, e quedaron os ataúd sin facer. Entón a ela quedou iso grabado na cabeza. E tiña a ilusión esa de ser así. Se non o facía, creo que non morre a gusto. Os ataúd daquela facíase dos ricos e dos pobres. Os dos pobres eran iso de todo. E os dos ricos lavaban tallados, lavaban torneados, e eu fixen unha como as buenas dos ricos, o ataúd ese. Julio, ata lle deixou a funeraria a indicación onde estaban as bisagras, as chaves do nicho, todo. Sí, deixou todo. Pasou a outro mundo, a boa de Fina con todo ben pechado. Todo ben pechado, sí. E sin chave. Se hai outro mundo, estará a Fina mirando para ti agradecida? Home, ten que estar, digo eu. Ten que estar, cumplindo os gustos todos, ten que estar. Nunca falta o sentido do humor, Ai, sí, Bueno, Fina morreu en agosto do 2017 con 99 anos, E que na coidou ata o final foi unha sobriña dela que se chama Pili e atención, 8 e 7 da tarde temos o gustazo de falar con ela en directo. Pili, moi boas tardes. Hola, buenas tardes. Pili, queríamos acordar de túa tía porque a verdade é que no seu momento dixéronse moitas cousas e a min dá má sensación, ti lembraraste ben dela, que Fina era unha muller con moita solera e sobre todo moito sentido do humor, non? A verdad que sí, moito. Era moi peculiar. Como a lembras, Pili? Ti como lembras a túa tía Fina? Entendo que ti a coidabas na súa casa, había salido cada leito no salón, pero ti coñecendo... No, eu a aquí na Coruña. Ai, na Coruña, non fuches a súa casa. Sí, pero a veces irías por ali a velo como estaba a cousa, non? Sí, pasou moita xente, aunque o tiña en secreto ao principio, logo deixaba de desfilar por ali, a xente dicía, pero como podedes ter medo se é unha cousa de madeira? Eso non ten importancia. A verdad que era, bueno, super simpática e era moi peculiar. Se non o fixeran, eu creo que removía ceo e terra para conseguilo e telo ali. Pero Pili, de onde lleveu a túa tía esa teima por ter o cadaleito e deixar todo absolutamente pechado para o día que morrese? Mira, eso sí que non o sei. O único que sei era que quería telo, que yo fixera o que contou Julio, sabes, o marido, e cando o meu tío foi a Argentina, bueno, pois con tan mala sorte que lle deu ali un infarto, morreu, entonces, pois como Julio o conocía, eran moi amigos, pois, bueno, tuvo que facer yo. E yo fixo, o que dixo Julio, levou no por pezas, e a funeraria a Teixido, pois foi para as celdas, para que llas pediron en Barcelona. Bueno, ele deixou todo preparado, incluso ante notario, donde quería enterrarse, e todo, deixou todo moi ben preparado. Oye, Pili, quería, pero pues... falábamos hoxe con Julio e dicía Fina, non digas nada porque eu fago cadaleito con todo gusto, pero non quero que a xente me veña pedindo cadeleitos por aí. Tuvo que ter un secreto tamén, non? Mira, ela tuvo un secreto, creo que o de Julio, pero logo eu sei que ela pasou moita xente por ali a verlo. Dicías que a xente lle daba medo, ela dicía, é un moble de madeira. Dice, pero si é un trozo de madeira, e pa aquí temos que meternos todos. Pero Pili, onde tiña exactamente colocado na casa o cadaleito túa tía? Que o tiña na metade do salón? Ao principio tuvo nunha habitación, encima dunha cama, e logo despois xa o tiña como exposto, como se fora aquelo un museo, no salón. Aí tal e como vedes, así o tiña ali. O limpiaba, bueno, como se fora outro mueble. De feito era un mueble máis. Entonces o tiña así todo moi
moi coqueto, tapado, e cando de vez en cando, pois o limpiaba, moi ben. Faime moita Eu me graza. emocionei moito ahora vela aí. Claro, normal, porque estás vendo, ela morreu con 99 anos, cuidado. 90, Vímola no Luar, no 2005, eu sei, Sí. Pili, que unha das maiores ilusións da túa tía era precisamente coñecer ao gran Galloso, a Bueno. Xosé Ramón Galloso, e cando Sí. foi ao Luar foi un soño cumprido, non? Bueno, eso sempre me dicía, é o mellor regalo que me poideche Sí. facer. Levalo ao Luar, sí. Ui. Sí, Ai, sí, Pili. levalo ao lugar, sí. Ui, que me emociono. Pero normal, porque coidaches moito dela, Pili tiña que ser unha muller máis que entrañable, máis que unha muller a que se quere, porque estamos vendo unha imaxe con Galloso, e é unha muller que a queres. Nós non a coñecemos de nada e quérela. Moito, moito. Pili, porque fuches tía que directamente falaches ademais con Galloso e despois a que lle comunicas ti, Sí. verdade, Sí, a porque a mí me Fina, daba- mira onde vas ir. Sí, me daba un pouco de vergonza salir na tele e todo eso, entonces dicía, que vergonza, eso non é vergonza. Bueno, ela foi a muller máis feliz de que a levara ao lugar. Pois do mestre Galloso aprendemos moitas cousas, Pili, pero se algo tamén aprendemos do mestre Galloso é que con noso traballo a veces se pode facer moi feliz a xente. Esta é a demostración, e seguro que para Galloso tamén foi un dos días máis felices da súa extensa carreira, porque o que estás falando agora, tantos anos despois, case 10 anos despois, e sigues te emocionando, como para non estar contento co traballo que fixo Galloso. Pili, Sí, queríamos a verdade acordarnos que de tua foi. tía, queríamos falar contigo porque era unha historia entrañable, sobre todo porque as persoas como a tua tía fan mellor este mundo. Así que moitas grazas por estar hoxe connosco aquí na Hora Galega. Vale, de nada. Gracias a vos tamén. Un bicazo. Grazas, Un bicazo. Pili, un bicazo. Bueno, vamos a marchar ata Vigo, non? Veña. Veña, porque que eu fixen hoxe unha tarta de queixo, pero que resulta que en Vigo están repartindo 100 trozos de tarta de queixo.